Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda deste espazo das madrugadas corresponde a unha poeta excepcional, non só pola súa maestría no uso da súa lingua, senón tamén polo seu esforzo en dar a coñecer a cultura, utilizando todo tipo de medios para acadalo. Trátase dunha gran muller con unha inmensa capacidade de traballo e dedicación. Grasa Foles Amiguiño, incansable promotora de algo que xa é un rito, as colectáneas galaico-portuguesas, ademais da publicación de incontáveis poemarios. No número 17 da nosa revista Nós, a xente do redor, Grasa regálanos o poema Donde estás, Xesús?, o que tentarei poñer voz co meu deficiente portugués. Onde estás, Jesús? Onde estás, Jesús? Os ceus están cubertos de fumo, chamas arden impiedosas, en cuanto meio mundo se afoga en puro consumo. A quen chore a súa triste sorte e clame aos deus desesperado que termine o flagelo da morte e que todo odio sexa barrido e apagado. Onde estás, Xesús? Guía os nosos pasos, que túa luz brile para alén dos prantos. Móstranos o camiño que mereza un abrazo. Desfasa a dor que nos deixa de rastros. As rúas vacías ecoan gemidos silenciosos. Un pobo grita na soidao. E os ollos buscan en doloroso desabrigo un alento na túa compaxao. Danos forza, Xesús, en cada día para enfrentarnos calquera tempestade, que esperanza nos sirva de guía, que até sexa a nosa verdade. Onde estás, Xesús? Guía os nosos pasos, que túa luz brile para alén dos prantos. Móstranos o camiño que mereza o abrazo. Desfaza a dor que nos deixa de rastros. Grazas, Graza, polo teu esforzo. Moitas gracias.